E agora, Xosé Zucco Graña Rama, de Ribadeo. Vai nos ler un anaco de O tren de Vila Ouriz. Ben, boas noites a todos e a todas. Eu tamén me quero sumar aos parabéns ao Concello de Paradela e a todas as persoas que co seu apoio con horas de traballo e tempo da súa vida fan posible un certamen literario con tanto éxito de convocatoria e animarlos a seguir e animarlos a todos a seguir no empeño de que a cultura sexa un valor que desenvolvamos e que logremos que todas as linguas, pero a nosa nomeadamente, porque a nosa pervivan e duren 1000 primaveras máis. Galicia é un país dos 1000 ríos, pois que por esos 1000 ríos fluan verbas que enchan de contigo as súas augas, o noso espírito, a nosa cultura. Este conto, O tren de Vila Ouriz, ten a súa orixe nesta breve historia que lles vou ler, que forma parte do relato, que é unha historia de amor que ao final remata mal, unha historia de amor entre dous cativos, unha rapaza de Ribadeo que se chama Alicia e un rapaz de Castropol que se chama Sito. Esta historia, O tren de Vila Ouriz, intenta mostrar a convivencia entre os povos limítrofes que configuran a ría de Ribadeo, unha convivencia que ás veces hai na prensa alguna referencia, alguna polémica, a que normalmente se dá entre povos que rivalizan entre sí porque loitan por seguir adiante. Hai que aprender a ver esas situacións con normalidade, quitarles ferro e aprender a sair xuntos adiante. Este relato tamén pretende mostrar a realidade do galego que se fala fora de Galicia. Nas terras do Eu Navia gustalles decir a moitos deles que se chama a fala ou eu naviego. A min igual como se chame, eu falo con eles no centro de traballo en Asturias con compañeros que falan no naviego, eu falo en galego, eles falan na súa variante, eles non deixan de sentirse asturianos. Eu non penso que porque falen comigo son galegos, eu que se comprobo que nos entendemos. E o que máis mágoa me dá é que se está a perder, porque non hai o relevo xeneracional, porque algo falla. E temos que pensar todos a maneira de lograr, e especialmente as persoas do Eu Navia, que hai que conservar ese valor cultural. E hai xente que está convencida de que hai que facelo. Hai pouco vin por YouTube un vídeo de unhas rapazas do Bierzo que con toda a naturalidade e fermosura decían cando lles gustaba falar galego e que querían seguir estudando galego nos institutos do Bierzo. Mesmo podemos asistir tamén á presentación do libro O Galego, que fala dunha variante do galego que se fala en Extremadura. Poñamos en valor a nosa cultura, respetémonos todos e saquemos adiante ese legado especial. Para centrarme xa na historia, voulles ler este breve relato, que é esa historia de amor entre estes dous cativos, que é un pouco a metáfora de esa relación entre uns e outros. Está ambientada na Torres dos Moreno, por eso esa referencia á torre, aunque, ainda que neste texto en concreto, ás veces, creo que unha vez, ou senón ninguna, digo Torre dos Moreno, este edificio emblemático de Ribadeo. Sempre que podían, Alicia e Sito subían á Torre dos Moreno. Entre as súas paredes estendíanse os confins dun inmenso mundo cheo de aventuras, sensacións encontradas e sentimentos compartidos. Cuns vellos prismáticos do avó de Sito, mariño mercante que percorreu medio mundo, os dous prácticos da ría de Ribadeo xogaban a dirixir a entrada de todos os barcos cara a Porcillán, Mirasol, as Figueiras ou Castropol desde a torreta traseira. Cando desde ali vían que se achegaba o seu amigo, o capitán Xoel, baixaban o miradoiro para saudalo. Tamén acabaron coñecendo cada recuncho do edificio, xogando as agochadas e procurando acubillo para contárense cada súa historia ou lenda e os seus pequenos segredos. No almacén que hai entre as dúas torres teño levado algún susto a conta de algún que outro rato rebundeiro que andaba á procura de alimento. Con algunha bella partitura dos pasodobles Ribadeo ou Galicia-Asturias, imaginábanse dirixindo unha banda, Sito, e dando vida aos instrumentos Alicia. O palco, a torre principal, rodeada de ventás abertas aos 4 ventos,
e coroada por un coro de cariátides que sosteñen a cúpula final. Nunha ocasión na que o vello pescador andaba con problemas de saúde, o mozo que o substituiu acabou encallando pouco antes de enfiar entre o tesón grande e o mediano. Houbo que agardar un bo anaco a que a marea puxera fin a tan embarazosa situación para o aprendiz. As xentes con ocupación laretaron canto puideron sobre o inexperto capitán, e ben que o amolaron coas súas miradas a fite. Sito e Alicia, que estaban recollidos diante da cabina do barco contándose a historia da Searila, deixáronse levar pola emoción e selaron os seus sentimentos cun beixo que ia máis aló do frescor dos seus beizos. Co paso do tempo, Sito foi mudando. Ao se facer un universitario, rachou definitivamente coa súa infancia, coa súa frescura e espontaneidade. O seu tío, don Alfonso, foi facendo dele un mozo de capital, de provincia, máis que nada, pero de capital a fin de contas. O afán irrefreable do tipógrafo Carballón por arranxar a vida dos demais conseguiu facer do Sito un mozo novo, Alfonso, que só vivía para triunfar e acalar o éxito. Calquera vestixio do pasado, seu persoal ou das vellas tradicións da súa vida foi de hostal substituído por novos valores de urbe cosmopolita. Ni que dicir ten que deixou de falar e pasou a se expresar nunha aséptica lingua cervantina. O máis impresionante de todo é que trocou o seu devezo polo vocabulario mariño inglés que aprendera do seu avó por unha aparente autosuficiencia lingüística que lle facía mirar só para o seu embigo. Falaba Xosé Farruco Graña da incidencia do contacto do galego pasadas as rayas teóricas fronteirizas cos idiomas de fora, coas xentes de fora. Tamén, iba a dizer casualidade, non é casualidade, está connosco o director da banda de gaitas da Diputación de Ourense, Xosé Luis Foxo, e a Concellar Monchiña, que hoxe presentaron en Lugo o cancioneiro de Oencia, e é un cancioneiro galego de Oencia nas terras de León, nesa que se chamou Galicia Irredenta, pero que é demostración perfecta de que cos idiomas enténdese a xente, e que o idioma non ten por que ser excluinte, senón que abarca moito máis dos límites xeográficos e políticos.